A Xunta impulsa os autónomos con novas liñas de axudas. Entre os obxectivos está garantir a remuda xeracional e tamén se inclúen partidas para renovar os negocios. Apostar pola simplificación administrativa e fomentar o traballo por conta propia son finalidades que persegue a Xunta coa súa liña de axudas aos autónomos. Estímase que a medida beneficiará a preto de 8.700 profesionais de toda Galicia. Todas as comunidades autónomas sempre sacan unhas líneas de axudas para promocionar o emprego autónomo, a máis coa contratación por conta allea. Bueno, este tipo de axudas, que a nova línea que sacou a Xunta parece ser que é para facilitar que o pequeno comercio, máis ben, os pequenos autónomos teñan un seguimento xeracional, que podan, se os pais se xubilan ou os familiares, pois podan seguir os fillos ou uns familiares directos co negocio, con esa actividade. Para evitar o peche de negocios por falta de sucesores, que manteñan a actividade financiarase cun máximo de 30.000 euros o traspaso da empresa. E se tramitan a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Bueno, mellor é poñerse máis nuns expertos, que hai oficinas que se dedican, non é o noso caso, pero bueno, que se dedican a tramitar este tipo de axudas ou subvencións que salen desde a Xunta, bueno, desde a Diputación, as Diputacións provinciais, o Goberno Central, bueno, outras administracións. Con este tipo de axudas búscase dar un impulso aos traballadores autónomos, algo que Pena considera necesario. O comercio tradicional está de capa caída co tema do auxe de internet e das compras por internet, e entonces, claro, é moi necesario que o comercio tiña un pulo de auxe a través destas axudas, e non só das axudas, claro, senón que teñen que ter outro tipo de apoio por parte dos concellos, non só das comunidades autónomas, e por parte da propia ciudadanía, que sepa que é moi importante pois poder mercar no comercio local, non? Porque senón vamos a crear pueblos e cidades fantasmas, en onde a maior parte dos baixos comerciales pois están pechados. Outras das liñas que inclúen estas axudas están destinadas a mellorar e renovar o negocio, ademais de impulsar a conciliación. A Xunta ten que estar adaptada á realidade dos tempos, e realmente o que se busca é todo eso, non? Tratar de traballar menos, ter máis tempo, menos jornada laboral, máis tempo para a conciliación, a vida familiar e a vida da persona, que a vida é corta e hai que tamén saber que é máis que o traballo. E realmente pois a Xunta está en ese tipo de actuacións, e a xente pode miralo desde a propia sede electrónica da Xunta de Galicia, que aí están todo o tipo de axudas e de subvencións, incentivos e todo tipo de cousas. Os autónomos tamén teñen o tema da adaptación das cuotas en función dos ingresos, da facturación. Hai unha tarifa plana de 80 euros mensuais só durante os 2 primeiros anos. Mais iniciativas para promover o traballo autónomo. Os interesados en concorrer ás axudas lanzadas pola Xunta teñen ata o 30 de setembro para presentar a súa solicitude.